Finalmente, Pontevedra será o escenario do novo encontro para buscar solucións ao futuro de Ence. A mesa de diálogo reunirase por segunda vez na subdelegación do Goberno na cidade. Será ás 11 da mañá deste venres 10 de setembro. Nos entendemos que debemos ir a esa xuntanza por responsabilidade. Aínda así, somos bastante escépticas. A empresa e a Xunta do Partido Popular van a esta mesa simplemente como un mero trámite e non coa idea de aportar ou tomar unha decisión clara ou facer o esforzo para unha futura reubicación da planta en Galiza. Dende o Goberno pontevedrés recordan a postura que a Xunta transmitiu a semana pasada aos traballadores, que pasa por unha modificación xudicial que permita a Ence manterse na súa ubicación actual en Lourizán, algo que, segundo unha sentenza da Audiencia Nacional, non é posible. Nin queren, nin lle interesa, nin teñen o máis mínimo interese por buscar unha saída real á posible ubicación da factoría no noso país. O Executivo fixo tamén un chamamento ao Partido Popular e á empresa para que contribúan a que a reunión transcorra sen incidentes ou movilizacións violentas. Polo tanto, pedimoslle sí que ao PP e a Ence que lle den a Ence Borroca as instruccións de que teñan un comportamento, menos agresivo que nos últimos acontecementos na nosa cidade. E, volvendo ao inicio, sí que lle pedimos á Xunta de Galiza que deixe de improvisar, a empresa que deixe de torpedear e que se poñan a buscar solucións realistas, posto que teñen as competencias e está na súa man a posibilidade de cambiar a situación. O Concello estará representado polo alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Tamén asistirán representantes da empresa e dos seus traballadores da Xunta de Galicia e do Ministerio para a Transición Ecolóxica. Non se sabe aínda se por parte do Goberno Central estará a titular do departamento, Teresa Rivera.